Bem-vindo ao canal Fenómenos Inexplicáveis. Subscreva o noso canal, pois publicamos diariamente historias sobre fenómenos misteriosos baseados en factos reais. Apóyenos. Gosta se gosta do que facemos por si. 14 de agosto de 1978. 2:13. Wiltshire, Inglaterra. As nubens carregadas que ameazaban chover durante toda a noite disipáranse finalmente, revelando unha lúa crescente que lanzaba un brillo sinistro sobre os campos de trigo que se estendían pela región de Wiltshire. O vento acalmou, transformándose nun susurro quasi imperceptíbel, deixando a noite extrañamente silenciosa. Ao longo de unha estreita estrada rural que ladella un dos vastos campos de trigo perto de Chiswood Head, os farois de un pequeno carro iluminaran brevemente a escuridano antes de se apagaren. O motor desligouse e dúas figuras emergiran. Eran Douglas Bauer e Dave Chorley, dois amigos de media idade de Southampton que tiñan decidido pôr en práctica unha idea invulgar. Bauer, fabricante de molduras para cuadros, regresou recentemente a Inglaterra depois de ter vivido na Australia. Durante a súa estadía alí, na década de 1960, ouviu historias de extrañas formazones circulares descobertas en plantazones de cana de azúcar en Tally, Queensland, en 1966. Os habitantes locais chamaban a estas formazones niños de discos voadores. «Tens a certeza de que ninguén nos vai ver?» Chorley susurrou, puxando unha táboa de madeira e un rolo de corda do portabagaxens. «A esta hora? No medio do nada? Non se preocupe», respondeu Bauer, colocando un boné de béisbol ao cual tiña preso un pedazo de arame en forma de lazo, un dispositivo caseiro para garantir unha liña reta. Con ferramentas simples na man, dois homens entraran cautelosamente nun campo de trigo, escollendo un local escondido da estrada. O que estaban prestes a facer nesa noite daría origen a un dos fenómenos máis misteriosos dos tempos modernos e a décadas de debate, investigación científica e teorías bizarras. 15 de agosto de 1978, 6:17. O agricultor John Scully, propietario do campo onde Bauer e Chorley executáramos o plano, descubriu o resultado do seu traballo loop logo de mañá. A súa frente, un padrón perfeitamente circular, con aproximadamente 9 metros de diámetro, jacía no campo de trigo. Os talos de trigo estaban cuidadosamente presionados contra o chão e rodados no sentido dos ponteiros do reloxio. O contorno do círculo era impecabelmente nítido, como se tivese sido deseñado con un compaso gigante. No inicio, pensei que algúns vándalos tiñan vandalizado algunhas das miñas plantazoens, dise Scully máis tarde ao jornal local, o Wiltshire Herald, mas a medida que me aproximaba, percebí que era algo diferente. Scully reparou que os talos non estaban partidos, mas simplesmente dobrados a cerca de 30 centímetros do xaón. Alén diso, non conseguiu encontrar neñún trillo opio que levase ao círculo ou deixase para atrás. Isto era intrigante, pois, como explicou o agricultor, é imposíbel camiñar por un campo de trigo en fase de maturazón sen deixar un rasto de plantas esmagadas. A noticia do extraño círculo espallouse rapidamente pela pequena aldeia. Por volta do mediodía, decenas de habitantes locais vieron testemuñar o invulgar fenómeno. Entre eles estaba un fotógrafo do jornal local, que tirou as primeiras fotografías oficiais do círculo. 15 e 16 de agosto de 1978. O pub local, o Crown and Horse Shoe, fervillaba de conversa sobre o círculo misterioso. «Pode ser apenas un vento forte», suxeriu un visitante. «Un tornado en miniatura ou algo do género». «Os tornados non facen círculos perfeitos», retorquiu o outro. «E non torcen os caules desta forma. Há aquí cualquier coisa errada». Bauer e Chorley sentáronse en silencio entre os debatedores, reprimindo sorrisos e trocando ocasionalmente ollares cúmplices. A súa pequena brincadeira tiña producido exactamente o efeito que esperaban. O sargento Michael Higgins, policía distrital que visitou o local, tamén ficou intrigado. «En 15 anos de servizo, vi moitas coisas extrañas», comentou. «Mas isto é algo novo.
Nos días seguintes, o círculo atraiu a atención de varios cientistas de universidades próximas. O Dr. Archibald Green, físico da Universidade de Bristol, conduciu un estudo inicial da formación. Do ponto de vista científico, isto é extremamente intrigante, observou, medindo o diámetro do círculo con unha fita métrica. Tal precisano invulgar para un fenómeno natural. Green recolleu amostras de solo e plantas para análises máis aprofundadas no seu laboratorio. A súa conclusión preliminar foi cautelosa. Se isto fose o resultado da actividade humana, veríamos un padrón diferente de danos. Cuando as persoas pisan o trigo, os talos pártense e rómpense. Aquí están perfeitamente dobrados nun ángulo perfeito, todos na mesma direzón. 17 a 22 de agosto de 1978. Após o suceso da primeira volta, Bauer e Chorley reuníranse para discutir os próximos pasos. Surpreendidos e satisfeitos con a reacción do público, decidiron mellorar as súas ferramentas para criar voltas máis impresionantes. A técnica que utilizamos é, na verdade, bastante simples, explicou Bauer máis tarde en entrevistas. A ferramenta básica é unha tábua de madeira con cerca de 1,2 metros de comprimento. Prendémoslle un cordel, formando algo como unha búsola. Chorley acrescentou un pormenor importante. O segredo está en criar un sistema que permita atravesar o campo en liña reta sen se perder no escuro. Para iso, modificamos un boné de béisbol común prendendo un pedazo de arame á aba, en forma de mira. Este sistema simples, mas engenhoso, permitiulles criar círculos perfeitamente uniformes. Unha persoa ficaba no centro, segurando unha ponta da corda e rodando no lugar, en cuanto a segunda, segurando unha tábua e a outra ponta da corda, se movía á volta do círculo, presionando as plantas contra o solo. Desenvolveron tamén unha técnica para presionar suavemente os caules. Non pisoteamos as plantas, mas presionámolas suavemente contra o solo con unha tábua, movéndoas nunha direzón, explicou Bauer. Isto criou un efeito espiral nos caules, que moitos investigadores consideraban imposíbel de criar mecánicamente. Unha parte importante do seu plano era a camuflaje. Chegaban sempre ao local depois de escurecer e saían antes do amañecer. Usaban iluminación mínima, geralmente apenas luz das estrelas ou luar. Escollían campos visíveis da estrada ou das colinas, mas suficientemente remotos para que as súas actividades nocturnas pasasen despercebidas. Nas noites de 20 e 22 de agosto, aperfeizoaran as súas ferramentas en preparación para o segundo círculo. A parte máis difícil é non deixar rasto, dise Chorley. Aprendemos a usar as lagartas dos tratores existentes para entrar e sair do campo. 23 de agosto de 1978. Munidos de instrumentos mellorados, Bauer e Chorley criaran un segundo círculo. Desta vez, seleccionaran un campo a aproximadamente 5 kilómetros do local do primeiro incidente, pertencente a Quinta Ryan. Utilizando a súa técnica comprobada, criaran un círculo máis pequeno, con cerca de 6 metros de diámetro, mas con a mesma execución impecável. Estábamos máis confiantes na segunda vez, recordou Bauer máis tarde. Sabíamos o que estábamos a facer e conseguimos criar un círculo máis limpo e organizado. Tal como o primeiro círculo, a nova formación foi descoberta de mañá cedo e provocou unha reacción semellante, un misto de sorpresa, perplexidade e especulación. O carteiro local George Mason, que foi o primeiro a reparar no segundo círculo, contou máis tarde: estaba a facer a miña ronda habitual cando vi este círculo perfeito no campo dos Ryans. Foi como se alguén tivese pegado nun carimbo gigante e simplesmente o tivese presionado no trigo. Vivo nesta región há anos e nunca vi nada asín. A segunda formazón atraíu aínda máis a atención, pois suxería que o primeiro círculo non tiña sido un incidente isolado. Unha serie de especulaciones sobre as causas do fenómeno comezaron, abrangendo desde fenómenos naturales a visitas extraterrestres. 24 a 26 de agosto de 1978. O surgimento de dois círculos nun curto espazo de tempo levou os investigadores a recorrer aos arquivos históricos en busca de fenómenos semellantes. Surpreendentemente,
formazones semellantes xa tiñan sido registradas anteriormente, embora non tivesen atraído tanta atención. O historiador local, Edward Buxton, descubriu referencias a padroñes circulares en plantazones en arquivos que datan do século XVII. Un dos casos máis famosos foi documentado no panfleto de 1678, O Diabo Cortador, que describía como un agricultor se recusaba a pagar un prezo demasiado elevado por un cortarrelva, declarando que prefería que o diabo lle cortase o campo. Na mañá seguinte, o campo foi encontrado recortado con extraños padroñes circulares. Casos máis modernos tamén foran descobertos. En 1966, o agricultor australiano George Pedley, de Tally, Queensland, relatou ter visto un disco voador a levantar voo de un campo. No suposto local de aterraje, descubriu unha área circular de yuncos achatados. Esta historia recebeu ampla cobertura mediática, e niños de ovnis semellantes foron encontrados por toda Australia nos anos seguintes. En 1963, o conceituado astrónomo británico Patrick Moore descreveu unha extraña cratera circular descoberta nunha plantazón de batatas en Wiltshire. Perto da cratera foron observadas áreas de talos achatados, formando formas circulares e elípticas no campo de trigo. Moore suxeriu que estas poderían ter sido causadas por correntes de ar provenientes do impacto do meteorito. En 1967, foron encontrados 3 círculos nun campo en Duhamel, Alberta, Canadá. Investigadores do Departamento de Defensa Nacional do Canadá concluíron que as formacións foron criadas artificialmente, mas non conseguiron determinar como o por quen. Todos estes casos históricos diferían dos círculos de Bauer e Chorley, porque eran menos precisos geométricamente e eran máis frecuentemente explicados por causas naturales, como vórtices de vento ou fenómenos atmosféricos locais. É claro que non fomos os primeiros a criar tais padrones, admitiu Bauer máis tarde. Mas tal vez teñamos sido os primeiros a facelo con tanta precisión e consistencia que atraíu unha ampla atención. 25 a 30 de agosto de 1978. Con o surximento do segundo círculo, o interese da comunidade científica pelo fenómeno creceu significativamente. O profesor Green regresou con os resultados das análises de solo e de plantas obtidas no primeiro círculo. A análise das amostras revelou varias características interesantes, dise nunha reunión con os habitantes locais e jornalistas. O teor de humidade das plantas dentro do círculo difere do das plantas fora dele. Alén diso, descobrimos unha distribuición invulgar de partículas de ferro no solo dentro do círculo. Estas observaciones científicas, embora preliminares, aumentaran o misterio do fenómeno. O profesor admitiu non conseguir fornecer unha explicación definitiva para a origen dos círculos, mas apresentou varias hipóteses. Tal vez estellamos perante un fenómeno atmosférico localizado, tal vez alguna forma de influencia electromagnética. A doutora Margaret Hope, investigadora paranormal da Asociación Británica de Investigación Ultravioleta, Bufora, tamén visitou ambos os círculos. Ela realizou as súas propias medizois, incluindo a verificación dos níveis de radiación e dos campos electromagnéticos. Detectamos anomalías pequenas, mas mensuráveis, relatou. A búsola magnética mostra un ligeiro desvío no centro de ambos os círculos. Há tamén pequenas alteraciones no nivel de radiación electromagnética de fundo. A medida que a investigación científica avanzaba, os visitantes comezaron a afluir aos círculos, non só da región, mas tamén de outras partes de Inglaterra. Moitos estaban simplesmente curiosos, mas algúns chegaran convencidos de que os círculos eran de origen sobrenatural ou extraterrestre. 1 a 10 de setembro de 1978. A doctora Elizabeth Carpenter, biofísica da Universidade de Bristol, apresentou a súa investigación sobre as plantas da zona circular. As súas descobertas foron particularmente interesantes en termos de alteracións morfológicas nos caules dos cereais. As plantas esmagadas apresentan un alargamento invulgar dos chamados pontos nodais, os pontos de crecimento nos caules dos cereais, relatou. Esta alteración é típica de plantas expostas a choques térmicos de curta duración. Aínda máis intrigante foi que as plantas continuaran a crecer horizontalmente,
demostrando un fenómeno coñecido como gravitropismo negativo, cuando as plantas crecen na dirección oposta ao campo gravitacional. Normalmente, as plantas que caen após unha tempestade ou impacto mecánico tenden a crecer novamente verticalmente, curvando os seus caules. Aquí, no entanto, observamos un crecimento continuo na dirección horizontal, o que é bastante invulgar, observou o Dr. Carpenter. Ela tamén notou a ausencia de sinais de danos mecánicos nos caules. Era como se as plantas tivesen sido colocadas suavemente na horizontal, sen o uso de forza bruta. Non había caules partidos nen raíces arrancadas, o que sería de esperar debido ao impacto humano. Estas observaciones tornáranse máis tarde fundamentais nos argumentos daqueles que contestaban a natureza humana dos círculos, mesmo após o recoñecimento de Bauer e Chorley. No entanto, experiencias subsecuentes mostraran que, con a técnica correcta para criar os círculos que Bauer e Chorley utilizaran, tais efeitos poden de facto ser conseguidos. 10 a 20 de setembro de 1978. En meados de setembro, as noticias sobre os misteriosos círculos en Wiltshire chegaran aos xornais nacionais. O Daily Mail publicou un artigo intitulado O misterio dos círculos de Wiltshire, con fotografías de ambas as formacións. A BBC enviou unha pequena equipa de filmaxens para entrevistar os residentes e especialistas locais. O fenómeno comezou a atrair atenciones para alén do Reino Unido. Publicaciones estranxeiras publicaron artigos sobre círculos extraños que aparecen nas plantazones inglesas, suxerindo moitas veces unha posíbel origen extraterrestre. Douglas Bauer e Dave Chorley, os criadores dos círculos, asistiran espantados á simples brincadeira que se transformou nunha sensazano internacional. Decidiron manter o seu envolvimento en segredo, en parte por medo de repercusiones legais por danos nas culturas, e en parte por curiosidade sobre até onde chegaría a especulación. «Diste o xornal hoxe?» Preguntou Chorley ao encontrar Bauer na súa oficina. Dixeron que podería ser unha mensaxe de alienígenas. Quen diría que chegaría tan lonxe? Bauer riuse. Nen os cientistas conseguen explicar o que ficemos con unha tábua e unha corda. Engrasado, non é? Decidiron criar varios outros círculos nas semanas seguintes, tornando cada vez o design un pouco máis complexo para despertar o interese do público. Final de setembro, inicio de outubro de 1978. No final de setembro, apareceu un terceiro círculo, desta vez nun campo perto de Stonehenge. Era maior do que os anteriores, con cerca de 12 metros de diámetro, e tiña unha característica adicional, un pequeno círculo interior no centro. Este foi un desenvolvimento importante, pois marcou a primeira vez que Bauer e Chorley abandonaran os círculos simples e únicos para adotar padróns máis complexos. A execución deste design exixiu que refinasen significativamente a súa técnica. Para criar o círculo interior, tivemos de desenvolver un método para nos movermos pelo trigo ya achatados en deixar rasto, explicou Bauer máis tarde. Utilizamos unha técnica chamada andar de pato, camiñar agachado, distribuindo o peso do corpo de forma a non deixar marcas visíveis. 2 semanas depois, foi descoberto un cuarto círculo, localizado junto ao antigo túmulo. Este era o máis complexo de todos. Un círculo principal co aproximadamente 15 metros de diámetro e 2 anéis concéntricos no seu interior. A criación do cuarto círculo exixiu unha preparación considerável. Primeiro, esbozamos tudo no papel, recorda Chorley. Tivemos de acertar as proporzones e as distancias para que tudo parecese simétrico visto do ar. O uso de círculos concéntricos foi unha decisión deliberada para complicar as teorías sobre as súas orixens. Queríamos criar algo que fose difícil de explicar por fenómenos naturais, dise Bauer. Os vórtices poden criar círculos simples, mas círculos concéntricos con proporzones precisas son unha cuestión completamente diferente. Estas novas formazones máis complexas geraron aínda máis entusiasmo. Os turistas afluíron a Wiltshire especificamente para ver os misteriosos padróns. Os empresarios locais adaptáranse rapidamente, vendendo souvenirs e organizando pasellos aos locais onde os círculos aparecían.
15 a 20 de outubro de 1978. O profesor Terence Meadon, meteorologista do Gabinete Meteorolóxico Británico, colocou a hipótese de unha orixen natural para os círculos. A súa teoría dos vórtices tornouse unha das explicaciones científicas máis influentes para o fenómeno nos primordios da investigación. Existe un fenómeno atmosférico coñecido como downburst ou microburst, explicou o profesor Meadon. É unha corrente de ar descendente repentina e poderosa que, ao atinxir o solo, se espalla en todas as direzóns, girando como un remoíño. Segundo a súa teoría, estes vórtices poderían criar padróns circulares nas plantazóns. Cuando un vórtice como este toca nun campo de trigo, pode achatar os talos, criando un padrón circular. A natureza espiralada do fluxo explica a natureza espiralada dos talos depositados, argumentou. A teoría de Meadon obteve un apoio significativo entre os cientistas por ofrecer unha explicación simple e natural que non exixía hipóteses exóticas. No entanto, os críticos ten apontado varios problemas. Por que os vórtices crían padroñes perfeitamente circulares en vez de elípticos ou irregulares? Por que non deixan vestixios noutros objetos próximos, como árbores ou edificios? E como explicar a crescente complexidade dos padroñes que surgen ao longo do tempo? A teoría do vórtice pode explicar algúns círculos simples, mas non fornece unha explicación satisfactoria para formaciones máis complexas, observou un crítico da teoría. Bauer e Chorley, os criadores secretos dos círculos, leen nestes debates científicos con crescente espanto e diversán. Cuanto máis discuten, máis confusos fican, dice Chorley unha vez. E a verdade é tan simples que eles simplesmente non conseguen aceitala. 1979-1980. Após a serie inicial de círculos en 1978, Bauer e Chorley continuaran o seu traballo nos anos seguintes. A cada verán criaban novas formaciones, aumentando gradualmente a complexidade dos deseños, acrecentando anéis, liñas retas e elementos espirais. As súas actividades permaneceron secretas e a cada novo círculo, as teorías sobre a súa origen tornábanse cada vez máis exóticas. As revistas científicas publicaron artigos analizando os posíveis mecanismos físicos por detrás das formaciones. Os ufólogos e os investigadores paranormais conduciron as súas propias investigaciones, concluindo frecuentemente que os círculos eran de origen extraterrestre. En 1980, o fenómeno dos agroglifos xa era ben coñecido no Reino Unido. Diversas novas formaciones eran reportadas anualmente, principalmente en Wiltshire e Hampshire. A maioría aparecía durante os meses de verán, cuando as plantazones estaban no seu auge, proporcionando o mellor efeito visual. Primavera de 1979. Após as ferias de inverno, cuando os campos estaban cobertos de neve ou arados, Bauer e Chorley aproveitaran o tempo para desenvolver novas técnicas e planear padróns máis complexos para a estación seguinte. Percebemos que precisábamos de evoluir, recordou Bauer. As persoas estaban a comezar a habituarse a círculos simples e, para manter as coisas interesantes, precisábamos de criar algo máis impresionante. Experimentaran diferentes materiais para os seus instrumentos. A placa de madeira original foi substituída por unha estrutura máis leve, mas máis resistente. Desenvolveran tamén un sistema de marcadores para os ayudar a criar padróns geométricos máis complexos no escuro. Unha das principais mellorías foi o método de criazón de liñas retas, explicou Chorley. Esticamos unha corda entre dois pontos e camiñamos ao longo dela, presionando as plantas. Isto permitiunos ligar círculos individuais e criar padróns máis complexos. Desenvolveron tamén a técnica do paso de man, un método de camiñar sobre o trigo xa achatado que minimiza o risco de deixar marcas. Colocamos as maus nos talos achatados e demos pequenos pasos, distribuindo o peso para non deixar marcas visíveis, explicou Bauer. Foi necesaria práctica, mas depois de algunhas tentativas, tornouse bastante natural. Outras ferramentas foron adicionadas ao seu arsenal, un ponteiro láser para unha orientación precisa no escuro, unha búsola para manter ángulos correctos entre os elementos do padrón,
e unha fita métrica para garantir proporzones precisas. Todas estas mellorías tiñan como objetivo criar padróns máis complexos e geométricamente precisos que serían difíceis de explicar por causas naturais. 1981-1985. No inicio da década de 1980, a geografía das aparizois dos círculos comezou a expandirse. Foran observadas formasoes non só no sul de Inglaterra, mas tamén noutras partes do Reino Unido e máis tarde noutros países: Alemaña, Holanda, Australia, Estados Unidos e Canadá. Este facto intrigou moitos, incluindo Bauer e Chorley, que sabían que eles propios tiñan criado círculos apenas en Wiltshire e Hampshire. Aparentemente, foran seguidos por imitadores, inspirados por relatos de formacións misteriosas. Isto ya non é só unha brincadeira nosa, dise Bauer ao amigo durante unha das súas expedicións noturnas. As persoas en todo o mundo están a facer a mesma coisa. Criamos todo un movimento. Chorley asentiu. E o engrazado é que ninguén sequer suspeita de como é fácil facer isto. Está unha procura de alienígenas e anomalías físicas, e tudo o que precisan é de unha tábua e de unha corda. A diseminazado internacional do fenómeno levou ao desenvolvimento das primeiras bases de dados globais e sistemas de clasificación para círculos. Investigadores de diferentes países comezaron a trocar informacións e fotografías e a comparar as características das formaciones. En 1983, a primeira organización internacional dedicada á investigación sobre os agroglifos, o Centro de Investigación dos Círculos nas Plantaciones, CCRC, foi fundada en Londres. O seu fundador foi Colin Andrews, un enxeñeiro electrotécnico que se tornou un dos investigadores máis respeitados do fenómeno. 1986-1990. En meados da década de 1980, os deseños circulares comezaron a tornarse significativamente máis complexos. Os círculos simples deron lugar a padróns geométricos complexos, múltiplos círculos concéntricos con liñas radiais, formaciones semellantes a pictogramas e padróns espirais. Bauer e Chorley, ansiosos por acompañar a crescente complexidade de outras formaciones, criadas pelos seus seguidores anónimos, comezaron tamén a experimentar designs máis complexos. Refinaran a súa técnica, aprendendo a criar liñas retas ligando círculos e formas geométricas máis complexas. En 1987, criaran a súa formación máis ambiciosa, un complexo de 5 círculos interligados con liñas retas ligándoos nunha estrutura pentagonal. Esta formación, que surgiu perto de Winchester, desencadeou unha nova onda de interese pelo fenómeno. Levamos cerca de 4 horas a criar aquela formación, recordou Bauer. Comezamos logo depois da medianoite e terminamos pouco antes do amañecer. Foi a coisa máis difícil que ya ficemos. Curiosamente, esta formación foi posteriormente estudada por unha equipa de especialistas, incluindo enxeñeiros e físicos, que concluíron que a súa criación tería exixido unha elevada precisión técnica e posiblemente a utilización de equipamento especializado. Neñún deles suxeriu que pudese ter sido feita por 2 homens idosos utilizando ferramentas manuais simples. No final da década, os agroglifos tornáranse obxecto de estudo serio non só pelos entusiastas do paranormal, mas tamén pelos cientistas académicos. Colin Andrews e Pat Delgado, antigo enxeñeiro da NASA, publicaran Circular Evidence en 1989, o primeiro estudo abrangente do fenómeno, documentando centenas de formaciones descobertas en Inglaterra, 1989. En 1989, a primeira conferencia científica dedicada inteiramente ao fenómeno dos agroglifos foi realizada na Universidade de Oxford. Contou con a presenza de máis de 100 cientistas de diversas áreas, físicos, meteorologistas, biólogos, geólogos e psicólogos. A conferencia marcou un marco no estudo dos círculos, pois foi a primeira vez que o fenómeno foi discutido dentro de unha estrutura académica rigorosa,
utilizando metodologia científica e análise crítica. Os artigos apresentados na conferencia cobriran unha vasta gama de teorías e hipóteses, desde fenómenos atmosféricos e efeitos electromagnéticos a infecciones fúnsicas e psicoloxía social. O profesor John Lyons, físico de Cambridge, apresentou unha análise detallada das características geométricas das formacións. Moitos dos círculos exhiben unha precisión matemática notável. As proporciones dos tamaños dos varios elementos corresponden frecuentemente a constantes matemáticas coñecidas, como a proporción áurea ao pi. A doutora Elizabeth Farrer, botánica, relatou os resultados de un exame microscópico das plantas nos círculos. Encontramos alteraciones invulgares nas paredes celulares dos caules do trigo. Estas alteraciones son consistentes con a exposición a radiación de microondas a curto prazo. A pesar da diversidade de dados e teorías apresentadas, a conferencia non conseguiu chegar a un consenso sobre a natureza do fenómeno. O documento final contiña unha declaración cautelosa. Actualmente, non existe unha explicación científica definitiva para o fenómeno dos agroglifos. Son necesarias máis pesquisas con metodologuías máis rigorosas e equipamentos máis sofisticados. Setembro de 1991. Depois de quase 13 anos a guardar o segredo, Douglas Bauer e Dave Chorley, agora reformados, Bauer tiña 67 anos e Chorley 62, decidiron revelar a verdade. Contactaron o jornal británico Today e admitiran que estiveran por trás do fenómeno dos agroglifos desde o inicio. Comezamos como unha brincadeira engrazada en 1978, dise Bauer aos jornalistas. Ninguén podería prever que se tornaría unha sensación mundial. Para probar o seu ponto de vista, demonstraron a súa técnica de facer círculos en frente ás cámaras, usando as mesmas ferramentas simples que sempre usaran. Unha tábua, unha corda e un fío preso a unha tampa. Alén diso, convidaron Pat Delgado, un dos principais investigadores de círculos e coautor do libro Circular Evidence, para inspeccionar a nova formazón que tiñan criado especificamente para a demonstración. Delgado, descoñecendo as orixens do círculo, declarou o auténtico, isto é, non artificial. Cando lle contaron a verdade, ficou extremamente desiludido. Foi un momento de verdade, recordou máis tarde o xornalista Graham Brow, presente na manifestación. Ver un dos maiores especialistas en círculos do mundo declarar a formazón auténtica, sen saber que ela tiña sido criada pouco antes da nosa chegada por dois señores idosos usando as ferramentas máis simples, foi ao mesmo tempo divertido e preocupante. A confisón de Bauer e Chorley causou sensazón. O jornal Today publicou o título Os homens que enganaron o mundo. O artigo detallaba como os dois señores idosos estaban por detrás de un dos misterios máis desconcertantes dos tempos modernos. Setembro-outubro de 1991. A confisao de Bauer e Chorley dividiu a comunidade de investigadores dos círculos nas plantaciones. Moitos aceitaron a explicación e admitiron ter sido enganados por unha elaborada farsa. Outros, no entanto, permaneceron céticos. Como poderían dois homens idosos criar centenas de formaciones complexas en todo o mundo? Cuestionaron algúns investigadores. E como explican os círculos que surgiran antes de 1978 ou os descobertos en países que nunca visitaran? O propio Delgado, inicialmente chocado con a revelación, declarou máis tarde: «Sin, Bauer e Chorley poden ter criado algúns dos círculos, mas non poderían telos criado todos. Há formaciones que exhiben características que non poderían ter sido criadas con tábuas e cordas». Colin Andrews, coautor de Delgado en Evidencia Circular, adoptou unha visión máis equilibrada. Non há dúbida de que moitos círculos son criados por humanos, mas existen certas anomalías en algunhas formacións que son difíciles de explicar pela intervención humana. Debemos permanecer abertos a todas as posibilidades. Un dos principales argumentos contra a teoría de Bauer e Chorley eran as evidencias científicas de alteracións biofísicas nas plantas a partir dos círculos de plantas. O Dr. William Levengood, biofísico da Universidade Estadual de Michigan, realizou estudos sistemáticos de amostras de círculos de plantas e afirmou ter descoberto alteracións que non poderían ter sido causadas por acción mecánica.
As células das plantas nos círculos apresentan alteracións que só poden ser causadas por un aquecimento intenso de curta duración, semellante á radiación de microondas, argumentou Levengood. Isto non pode ser o resultado de simplesmente presionar as plantas con unha tábua. No entanto, outros cientistas contestaron estas descobertas, apontando fallas metodológicas na investigación de Levengood e ofrecendo explicaciones alternativas para as mudanzas observadas. Novembro-decembro de 1991. Após a confisión de Bauer y Chorley, varios grupos científicos conduciran experiencias para testar si era realmente posible criar círculos con as características observadas nas formaciones auténticas, utilizando apenas as ferramentas primitivas descritas pelos dois criadores confesos. O Dr. George Tate, físico da Universidade de Manchester, e unha equipa de asistentes reproduciran diversas formaciones seguindo rigorosamente a metodoloxía de Bauer y Chorley. Amostras destes círculos de controlo foran entón submetidas ás mesmas análises que as amostras dos círculos supostamente auténticos. Os resultados foran sorprendentes, relatou Tate. Conseguimos reproducir todas las características chave anteriormente consideradas sinais de autenticidade. Los caules dobrados en vez de partidos, a disposiso espiral característica dos caules e a ausencia de sinais obvios de acceso. Alén diso, o exame microscópico reveló que las plantas dos círculos experimentais contiñon las mesmas anomalías que Dr. Levengood tiña considerado como evidencia hasta a origen no humana dos círculos. Verificouse que o proceso de curvatura rápida das hastes producía alteracións microscópicas que nun exame superficial podían ser interpretadas como resultado de unha acén térmica, explicou Tate. Esto confirma a posibilidade de producir todos os efeitos observados por medios puramente mecánicos. Estes estudos representaron un rude golpe para los argumentos daqueles que continuaban a insistir nas orixens sobrenaturais ou extraterrestres dos círculos. No entanto, no terminara no debate, pois algúns investigadores continuaran a apontar formaciones que surgiran en locales inaccesíbeis a Bauer y Chorley, ou que exhibían características que, na súa opinión, no podían ser reproducidas con instrumentos simples. A pesar do recoñecimento de Bauer y Chorley, o fenómeno dos agroglifos no desapareceu. Pelo contrario, nos anos seguintes, o número e a complexidade das formaciones só aumentaran. Surgiran verdadeiras obras de arte, padróns enormes e complexos, por veces cobrindo áreas de até varios hectares, con centenas de elementos geométricos e un elevado grau de precisión matemática. O propio Bauer, antes da súa morte en 2018, costumaba comentar o fenómeno en curso. Comezamos, mas ele cresceu máis do que nós. Agora é unha forma de arte propia e algúns destes novos artistas son moito máis talentosos do que nós algunha vez fomos. O interese da comunidade científica pelo fenómeno tamén non diminuiu. Nas década de 2000, o físico Richard Taylor, da Universidade de Oregon, publicou de unha serie de artigos na revista científica Physics World, analizando los aspectos técnicos da criación de círculos nas plantaciones, e sugerindo que as formaciones modernas sean criadas a través de navegación GPS e ponteiros láser para atingir esta elevada precisión. Las discusiones sobre as orígenes dos agroglifos continúan até hoxe. Todos os veroes, novas formaciones surgen en Wiltshire, en outras partes do mundo, atraíndo turistas, investigadores e medios de comunicación social. Unha subcultura inteira desenvolveuse en torno do fenómeno, incluindo investigadores de círculos, cereólogos, artistas de círculos e operadores turísticos especializados en visitar novas formaciones. La historia de Douglas Bauer e Dave Chorley mostra como unha simple espiada se pode transformar nun fenómeno global que aborda cuestiones de ciencia, cultura e psicología humana. Los agroglifos continúan a ser un dos fenómenos modernos máis intrigantes. Embora a maioría dos especialistas concorde que a grande maioría das formações son criadas por humanos, o debate sobre as orixens de algúns círculos particularmente complexos ou invulgares continúa. O que comezou como unha modesta brincadeira entre dois amigos en agosto de 1978 evoluiu para un movimento global e unha nova forma de arte paisagística.
As imaxes de círculos nas plantazones tornáranse ícones da cultura popular, aparecendo en filmes, capas de álbums e publicidade. Todos os anos, millares de persoas visitan Wiltshire na esperanza de ver novas formazones roxosas. O turismo tornouse unha fonte significativa de rendimento para a economía local. Surgiran competizones de círculos nas plantazones, con equipas a competir para criar os deseños máis impresionantes. Douglas Bower, que faleceu en 2018 aos 93 anos, mantévese orgulloso até ao fin da vida por ter sido ele e o seu amigo, Dave Chorley, falecido en 1996, os criadores deste incrível fenómeno. Numa das súas últimas entrevistas dise: "Estábamos apenas a divertirnos un pouco. Quen imaginaría que iso levaría a algo tan grandioso? Por veces, as máis pequenas azóns ten as maiores consecuencias." A historia dos agroglifos continúa, deixando questões en aberto sobre a natureza da creatividade humana, a nosa propensión para a mistificación e a nosa eterna busca de segredos no mundo que nos rodeia. É importante notar que, embora os factos básicos desta historia estexan documentados, algúns detalles e diálogos foron reconstruídos con base nas probas disponíveis. O obxectivo é apresentar un cuadro o máis preciso posíbel dos acontecimentos que comezaran en agosto de 1978, cando Douglas Bower e Dave Chorley criaran o seu primeiro círculo, marcando o inicio de un dos fenómenos máis misteriosos dos tempos modernos. Obrigado por ouvir. Se gostou desta historia, subscreva o noso canal para ficar a par das novidades. Díganos nos comentarios o que achou desta historia. Tal vez ya teña visto algo semellante?